Hai moito tempo un barco pirata navegaba polas augas do mar Negro. O seu capitán, chamado o Temible, era calvo, tiña unha barba branca e longa e levaba un anel no nariz. Un día encontrou unha illa moi extensa na que decidiu enterrar os seus tesouros. Para que ninguén os roubase, puxo serpes no cofre, fixo un mapa e levouno con el. O pirata era xa moi vello e non podía seguir sendo o capitán. Entón deixoulle ao seu tripulante máis novo o seu posto. Tamén lle deu o mapa daquel tesouro. O xove buscou o tesouro e encontrouno. Como as serpes xa morreran, decidiu levarse a riqueza con el. Mais o mozo naufragou, perdeu a gran fortuna e morreu. Dos piratas que con el se afundiron, só sobreviviu un. Dise que chegou nadando ás costas turcas, case sen forzas e tremendo de frío. Ao final non se soubo nada máis do tesouro, é un misterio. Só se sabe que uns anos despois, naquela illa, xa sen serpes, se atopou unha pedra coa inscripción: "En lembranza do Temible"..